Durante o mes de decembro, a Aula CEMIT de Ribeira desbordará a actividade. O mes comezará con cursos para adultos impartidos pola Asociación Cibervoluntarios. O primeiro desenvolverase do 9 ao 12 de decembro en horario de 9:30 a 12:30 da mañá, co obxectivo de mellorar a seguridade no entorno digital. Do 15 ao 18, a protagonista será a intelixencia artificial. Crear contido con inteligencia artificial, que será do 15 ao 18 de decembro, no mesmo horario, de 9:30 a 12:30, e aquí xa se meterán as novas tecnoloxías que xa cada día a inteligencia artificial é máis utilizada para un montón de cousas, como modificar imaxes, retocar textos ou facer un montón de cousas que cada día vai avanzando a pasos axidantados, queremos que as nosas persoas e as nosas, tanto maiores como cativos, pois vayan da man da tecnoloxía. Metido xa nas datas de vacacións, haberá actividades para os nenos. Os máis cativos de 7 a 9 anos poderán aprender a través do xogo no Tecnonadal Divertido. Para os nenos de 10 a 14 anos, organizarase o concurso Barallando entre xeracións, unha innovadora proposta que busca promover as relacións interxeracionais. Serán nenos entre 10 e 14 anos e maiores de 55 anos, nos cuales se farán parexas e cada parella fará unha baralla según as cartas que se vayan creando, como por exemplo que había en riba da mesa, que hai en riba da mesa no teu Nadal. A xente maior terá que dicir o que había nos anos cando eles eran cativos e o que os nenos teñen agora encima da mesa cando chegan a tanto comida, como tecnoloxía, como luces, como todo. Entón, con eso, a súa creatividade co Canva e con varios programas máis, pois farán un xogo de barallas. Logo haberá un xuradiño que diga que baralla é a gañadora e esa baralla plastificarase aos gañadores e entregarase por duplicado tanto ao maior como ao cativo. Os interesados en participar en calquera das actividades xa poden inscribirse a través do teléfono 981 876 043 ou no enderezo cemit.ribeira@xunta.gal. Serán de balde ata completar o número de prazas.